Benvidos todas e todos de novo a un vídeo especial do Cociñando Conciencia, vídeo especial, supón a volta, a un novo conteúdo, un novo contido original da canle, vídeo especial porque é un vídeo de servizo público, vídeo especial porque é o vídeo que na receita 29 ao final deste vídeo, deixo-vos lembrancinha por aí por se queredes buscalo, era co que íamos rematar ou fechar o ano 2020 para deixalo como reflexión, porque considero que é de obrigado o cumprimento deixar aquí nesta subsección da canle, para reflexión, para tomar en conta das accións como protagonistas secundarios que somos dentro da industria alimentaria. Vídeo especial porque por casualidade ou por causalidade, non sei, igual que o ano pasado, de xeito semellante, pero por outras circunstancias persoais que non veñen ao caso comentar, estou publicando vídeo en xuño, despois de levar sen publicar dende decembro ningún vídeo. E o ano pasado, nestas datas, estaba a rematar, a entregar o meu traballo final de ciclo. Eu son titulada superior en proceso de control de calidade na industria alimentaria e fixen un proxecto empresarial como proxecto fin de ciclo, onde dentro dos criterios de avaliación había que afondar na política ambiental e na elaboración dun sistema de xestión ambiental da empresa para poder levar a cabo unha acreditación baixo a norma UNE ISO 14001-2015, que determina a xestión ambiental das empresas e serve para que poidan poñer o deseño ou o selo nas súas páxinas web para, de algún xeito, dar fe do seu compromiso real con a defensa e a protección do medio ambiente, pero tamén para diferenciarse con respecto a outras empresas. Para iso hai que levar a cabo todo un sistema de xestión ambiental que non son máis que unha serie de avaliacións, auditorías, rexistro documental e responsabilidades de todas as partes interesadas, dende os produtores ou proveedores, pasando polos xerentes, traballadores e ata o consumidor final. Ben, para poder explicar como é que, de algún xeito, a industria alimentaria, que é unha das industrias que máis pegada ou máis impacto ou máis presón exerce sobre o medio ambiente e no que nos afecta a día de hoxe por ser unha das ameazas reais, non a meses vista, nin a anos vista, nin será a cousa dos nosos herdeiros, senón que é unha cousa actual xunto coa resistencia aos antibióticos e posiblemente cunha segunda pandemia a que teremos que ter que facer fronte con outras afoutezas e con outras armas, apostando como sociedade, dando valor, demandando aos políticos un maior apoio da ciencia, non só para chegar ao 2% do PIB, do Producto Interior Bruto do país, senón como motor da economía do país, que son importantes os servizos, o turismo, pero non teñen que ser o principal eixe ou que sustenta ou mantén un país economicamente, senón que a ciencia tamén é importante, e os científicos da ciencia básica, que é a que precisamos para poder logo levar a cabo unha ciencia aplicada e obter unha patente e con iso unha vacina neste caso, ou unhas máscaras homologadas ou uns ventiladores como precisamos no seu momento, de que esa xente este ben valorada, tanto social como política como laboralmente, porque é inxusto a precariedade, a situación laboral e a discriminación que existe nese mundo da ciencia en España, que non existe noutros países, e dos cales a día de hoxe nos estamos beneficiando desa vacina que abre ese funil no que nos atopábamos non hai moitos meses atrás, e ábrenos esa xaneliña e esa luz para mellorar e ir avanzando hacia o cara, desculpade, esa nova normalidade, non? Para poder entender todo ese sistema de xestión ambiental, esas políticas ambientais que siguen as empresas, ese compromiso de sostenibilidade para alcanzar ou acadar, desculpade, eses objetivos de desenvolvemento sostible, eses ODS, que de seguro que deixo-vos por aí unha imaxe,
Veríades moitas veces os ministros do noso goberno parlamentario nos seus ternos, nos seus as súas chaquetas, ten outro nome, pero non me lembro, en reintegrado, se me acordaré, se me acordo na edición, deixo-vos aquí o nome en baixo, partes destes Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, a empresa ten que, neste caso alimentaria, pero pode ser outro tipo de empresa de outro sector, partir do que é o ciclo vital dun produto ou dun servizo que ofrece, non? Ese é un concepto que comezou aló polo ano 1970, no século pasado, no século XX, para avaliar todos os procesos dende a extracción ou das materias primas e dos recursos para poder deseñar o produto, o servizo, o proceso de producción do produto do servicio, ao transporte, ou a distribución do mesmo, a chegada ao consumidor, ou como se producía a súa revalorización, o seu reciclaxe, e como se xestionaban os residuos xerados ao longo de todos esos procesos, basábanse fundamentalmente nos custes económicos da enerxía, non só da enerxía como servizo, senón da enerxía como recurso natural. Ponderaba máis a parte económica, aínda que xa tiñan en conta o impacto sobre o medio ambiente. A día de hoxe pesa máis a avaliación do impacto sobre o medio ambiente pola avaliación de dúas cousas diferenciadas que son os aspectos ambientais e os impactos ambientais. Os aspectos ambientais son derivados das actividades de produción das empresas, é dicir, das emisións á atmosfera, dos vertidos, dos ruídos que se poidan producir, dos olores ou cheiros que poidan xerarse, dos gastos de enerxía e de recursos materiais e, por suposto, da xeración de residuos, que, como consecuencia, terán como resultado un impacto no medio ambiente, un impacto ambiental na calidade da auga, na calidade do aire, na calidade do solo, na calidade da biodiversidade, da flora, da fauna, deses recursos naturais para a obtención das materias primas, pero tamén das enerxías, e, por suposto, nos recursos humanos, porque podemos xerar desigualdades económicas, sociais, etc., etc., etc. Ao longo desas fases, como ben dixemos, a primeira sería o deseño do produto e, por tanto, a obtención das materias primas para elaboralo, buscando sempre o orixe máis sostible, as materias primas máis sostibles, os materiais máis sostibles, as tecnoloxías máis limpas, por exemplo, empregando como soporte adicional paneis fotovoltaicos ou paneis solares, ou simplemente empregando un filtro automático de potencia, un automatizador de frecuencia para reducir o consumo de enerxía ou enerxías limpas, que aquí atopei un pouco de controversia no asunto porque se considera unha enerxía limpa aquela que non vai ao longo do proceso de obtención desa enerxía e de uso ou emprego da mesma, non se vai a producir ningún impacto ambiental, non hai ningún custo nin ninguna contaminación. E no caso das enerxías eólicas, que son enerxías renovables, limpas, consideradas, sí que pode haber un impacto ambiental, sobre todo no caso da flora, da fauna, da biodiversidade, onde se implantan esas palas, eses sistemas eólicos que podemos ver nas diferentes serras de Galiza, por decir un caso. Entón, o que fan moitas empresas son empregar tamén o que atoparedes na páxina do Mapama, no caso das industrias alimentarias en función do sector, as MDTs ou mellores técnicas dispoñibles, que en inglés son as BATs ou as BANTEX, que serían as mellores tecnoloxías sostibles dispoñibles ou de desenvolvemento sostible dispoñibles, e as BANTEX, que serían as mellores técnicas de desenvolvemento sostible disponibles que non supoñan un coste engadido.
Logo temos o transporte de distribución. Aquí no transporte temos dende a Unión Europea as ecostás por parte dos vehículos para que sexan máis respetuosos co medio ambiente. Canto maior número de estrelas teñan, pois máis sostibles serán, o emprego de combustibles máis sostibles, como biocombustibles semellantes, e despois o tema da distribución e o uso final por parte do consumidor, onde é importante aquí o caso dos envases. Por que? Porque hai ata unha lei de envases e de residuos desos envases. A produción de envases tamén vai xerar residuos e tamén pode xerar un impacto ambiental. Agora, a día de hoxe, as principais medidas que atopamos son a reducción do peso dos envases, e no caso dos plásticos, que ben sabemos que estamos contaminando todos os océanos de microplásticos que logo voltan a nós a través da cadea trófica, pois estánse reducindo os PETs que se empregan, estánse mellorando na súa fabricación, favorecendo que sexan máis reciclables ou revalorizando, como é o caso, por exemplo, do que podemos atopar nesta botella. Podedes aí ollar ou gallar que o 100% da botella deste plástico é reciclable, pero do plástico empregado para facer esta botella o 25% está revalorizado porque foi procedente de outro plástico reciclable. E no caso dos pacotes ou das caixas, neste caso de bolaxas, de cartóns, tedes aí este certificado. Hai outros, eu pía tamén, tedelo na Unión Europea, este caso é o FSC, que garante que o cartón procede de bosques xestionados de forma responsable e procedente de materiais reciclados, é dicir, revalorización do proceso, non? En beneficio da comunidade, da vida silvestre, neste caso, supoño que da flora, da fauna, da biosfera e do medio ambiente, non? Aí vedes o aspecto ambiental que supón este envase como residuo e o impacto ambiental que pretende minimizarse e reducirse. E incluso, en moitos casos, tamén hai unha incineración deses residuos de envases que debe tamén ser baixo coste cero, non? E despois temos esa xestión deses residuos que as empresas poden producir, como ese plástico ou ese cartón ou outros residuos no proceso de elaboración das bolaxas de diferente tipo, como podemos ver no proceso de producción, refrigeración, de refrigerantes, gases, líquidos, un sinfín de, no caso dos líquidos de cobertura, dos líquidos de cocción, calquera cosa que vos podades imaginar dentro dos soros, no caso da industria láctea. Pois o que se busca é que os fluxos deses residuos, que non teñen todos por que ser perigosos, hai algúns que son non perigosos, outros que son perigosos ou incluso tóxicos, se separen, se segreguen eses fluxos, se estableza por parte da empresa un plan de minimización ou de prevención deses residuos, de minimización deses residuos, sobre todo dos perigosos, pero tamén dos non perigosos, que se atopen dentro dunha autorización ambiental integrada, onde se establecen eses valores límites no caso das emisións, e tamén tedes na sigla, deixo-vos aquí en baixo o nome, que é o portal galego da Xunta, onde se tratan o tema dos diferentes tipos de residuos que se xeran, e as entidades xestoras de residuos, temos o GAMA, que temos que ter en conta que a xeración de residuos co quencemento global, o que vai facer é que se xeneren máis inercias e que ainda nos, digamos, temos que ter unha boa xestión, unha boa planificación dos mesmos, non? O objetivo fundamental, ademais de acadar eses objetivos de desenvolvemento sostible, é que ese crecemento económico que ten que ter toda a empresa, toda a industria, para poder ser sostible económicamente, xerar emprego, xerar riqueza na poboación, e que ese crecemento económico non vaya engadido ou non vaya aparexado a un crecemento no emprego deses recursos naturais e, por suposto, na aparición de impactos
ambiental, eso, hubo un aumento en el consumo de esa energía. Para eso, las empresas cuentan con una serie de programas, como los programas PIMA, del Ministerio, que pueden diferenciarse en las diferentes etapas del proceso. También a avaliación, disculpa, de online da sostenibilidad do proceso productivo, como o caso da ESIA, e despois ten o regulamento EMAS de coxestión e coauditoría, e despois hai un decálogo dentro da industria alimentaria de desenvolvemento sostible integrados en un recor non, sí, de sostenibilidade integral, disculpade, sostenibilidade integral da industria, que ten recollido 10 puntos, entre os cales están, leo-vos aí, tiños aí apuntados, a cadea de suministro, a economía local, os axentes de interés, os consumidores, de aí que vos dixera que somos protagonistas secundarios do tema, os traballadores implicados, na xestión de materia, nas pegadas ambientais. Hai que dicir que ao longo dese ciclo de vida do produto hai que cuantificar, porque son moi importantes, e a industria alimentaria ten unha forte, digamos, cantidade de aportación nesas pegadas, que son a pegada de carbono e a pegada hídrica. A pegada de carbono é a medida de cuantificación das emisións de gases de efecto invernadoiro que se producen ao longo desas diferentes etapas do ciclo de vida dun produto. E mídense fundamentalmente en equivalentes de CO2 por kilogramo de produto ou en equivalentes de CO2 por kilovatio hora, no caso de que falemos de enerxía. E no caso da pegada hídrica, temos que o consumo de auga doce total que se acontece ao longo de todas as etapas: extracción de materias primas, deseño do produto, desenvolvemento do proceso productivo, transporte e distribución, chegada ao consumidor, uso por parte do consumidor, reciclase e revalorización, xestión dos residuos. Hai tres tipos de pegadas hídricas: a pegada hídrica verde, que é ese consumo de auga doce total procedente da auga da choiva ou da chuva, ou do derretemento da neve ou desas augas de acuíferos naturais presentes ou acumuladas na parte máis superior dos solos. Logo está a pegada hídrica azul, procedente das fontes de auga natural doce ou fontes de auga artificial creada polas industrias para fornecerse, e logo a pegada hídrica gris, que procede desas augas contaminadas que se gastan tamén e que xeran residuo do proceso produtivo. E así, a modo de exemplo, temos que, para producir medio quilo de trigo, para poder facer un pan, un bolo, un biscoito, requerimos ou ten unha pegada hídrica de 500 litros de auga, fronte a 1 litro de cervexa que só require de 106 litros de auga. No caso do leite, para producir 1 litro de leite, a pegada hídrica que ten isto é de 1000 litros. E no caso da carne, que, como comprenderedes, é o que máis pegada hídrica vai ter, temos que, no caso da tenreira, xa nos pasamos dos decimais, pasámonos a 15.400 litros, no caso do polo, chegamos do millar a 4.300 litros. Ollo co tema da pegada hídrica, porque se a pegada de carbono é forte, a pegada hídrica non se queda atrás. Por iso, no decálogo, no punto número 4, é preciso xestionar e reducir ou minimizar esas pegadas ambientais de carbono e hídrica. Logo, a xestión de enerxía, obviamente, a conduta ética importante, non só o de acreditarse a norma UNE ISO, senón tamén a responsabilidade social corporativa da empresa, o caso da agricultura e gandería sostibles e o efecto na súa na biodiversidade, que isto tamén co tema dos transxénicos, da agricultura ecolóxica e demais, dá moito para falar. O caso do ecodiseño, para poder obter tamén
as ecoetiquetas. E logo temos a xestión dos residuos, fundamentalmente o que decíamos sempre da investigación, o desenvolvemento e máis a innovación, que son moi importantes. Ese é o decálogo da sostenibilidade integral das industrias alimentarias, con eses 10 principios, que de alguma maneira tamén veñen a englobar o que supón o plan, dentro da Comisión Europea, o plan para a produción a política, desculpad, o consumo, para o consumo, a producción e a política industrial que sexa sostible e que require que ata o ano 2050 consígase reducir dun 40 ata un 70% o emprego de recursos naturais para a extracción de materias primas e o deseño de produtos. Dun 30 a un 80% de reducción da emisión dos gases de efecto invernadoiro por parte das empresas. No caso do desbotamento de alimentos, reducir o 40% que se produce nas industrias, que aí, igual que no decálogo, temos tamén responsabilidade dos consumidores, porque é moi próximo ao valor de desbotamento alimentario que levamos a cabo nos nosos fogares e que temos que tamén ter en conta, non só as industrias, nós tamén. E, por suposto, aumentar ata un 40% a eficiencia enerxética e o uso das enerxías renovables. E con todo isto, temos que pasar así as empresas, as industrias, dun modelo de economía lineal donde se producía, se transformaba, se usaba e se eliminaba, a un modelo de economía circular, onde se trata de enlongar o máximo o ciclo de vida do producto, minimizando o mínimo a xeración de residuos, o desgaste ou gasto nos recursos, e aumentando ou repetindo sucesivamente a revalorización deses recursos para que pues, envases ou materias primas poidan ser revalorizadas constantemente, aumentando tamén así por consecuencia o ciclo de vida do produto. E ata aquí o vídeo por hoxe, agardo que gostarades del, deixo vos na caixinha de información toda a legislación de aplicación, matapiolles para enriba se foi así. Compartillade para que a xente poida chegar a moita e comprenda que a industria alimentaria pon da súa parte, pero nós ainda podemos poñer tamén un graíño de area máis para facer este mundo un pouco máis sostible. Suscribidevos ainda non estades suscritos e dadle a campaíña para que o YouTube os avise cando sairá publicado un novo vídeo, que agardemos que siga coa periodicidade que viñamos facendo na anterior tempada, por decilo así. Así que nada, moito obrigada por chegar ata aquí, por velo, por compartilo, por visionalo, por calquera cousa que fagades con él. Aproveitado o coñecemento porque sempre de interés. Eu agradecida e obrigada por poder facer este vídeo, por compartilo. Así que apertas para todos, abrazada, e vémonos no seguinte. Deica logo a todos. Just